Estamos a soñar desde tempo. Hombre, escribo unha coruxa aliñada. Unha coruxa como é outra coruxa calquera. No, hombre, non me gusta nada. Non sabemos que é unha coruxa. Non son de Portugal, pero da coruxa sí. O cacho máis raro de toda a miña carreira. Onte, o porco que relataba a xefa da Garda Municipal. E hoxe, estos coruxos. Parece cousa de negro. Ser así, deixen todo como estaba, digo logo. E non digan a ninguén onde está. Que creen tranquilos. Vamos. Digo bravo. O ruído outra vez. Esto é que para rato, Espera que querían que sobra. Recollan a escada e poñan no seu sitio e avisen a xefa da Garda Municipal que xa rematou a misión. O resto, para o cuartel, a continuar poñendo orden e aclarar misterios.